rastro. Como rastro? Herminia, levamos 20 minutos xogando a escoba. Ti tomache la pastilla hoxe. Escoba. 3 escobas seguidas. Ti non barallaches ben as cartas, trampulleiro. E collendo estes fago 15. A ver, 15. Con que sumas ti 15? A ver, non, pon as cartas aquí. Que miras ti? Mira para as túas cartas, deixa de mirar para min, eu estou falando ca miña parella. E collo así, coas... 10, 14... Así. Ensina aquí as cartas que iso non che soma 15. Como? Estás me chamando trampulleira? Non. Agora sí, eu non xogo con xente que me chame trampulleira, Marcho. Levo as cartas que son miñas. A ver, son de Heraclio Fournier, pero son miñas.